O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, visitaba esta mañá as instalacións de Congalsa no polígono industrial da Tomada para coñecer de primeira man o novo proxecto no que está inmersa a firma, xunto coa Asociación de Armadores Ribeira Peixe Fresco, de cara ao procesado de lirio, co fin de valorizar e comercializar un produto local e de proximidade. Procesamos bacaladilla, lirio, y lo hacemos con valor añadido. Creemos que es una manera de aportar valor añadido a un producto de la pesca local que va totalmente en línea con lo que se debe hacer hoy en día, que es economía circular, mucha más sostenibilidad, aprovechamiento íntegro del pescado, no solamente de lo que se come, sino de lo que no se come. Y nos parece muy relevante pues mostrar esto a la Consellería do Mar para que sepa lo que estamos haciendo. Nos iniciáramos un proxecto no 2006 de envasados en atmósferas, adaptalo aos novos hábitos de consumo, e creemos que Congalsa é o socio ideal para este proxecto porque complementámonos perfectamente, temos a mesma línea de negocio, a mesma idea de negocio, e creemos que entre os dous facemos nos máis fortes. O titular de Mar aproveitou a visita a esta firma radicada en Barbanza, dedicada á transformación de produtos do mar, para destacar a súa constante aposta pola innovación e por gañar en competitividade, o que a converte nun referente europeo e mundial. Villares puido coñecer tamén o proxecto Congalsa 4.0 para avanzar na consecución da fábrica intelixente, un proxecto para o que asegurou seguirá contando co apoio da Administración Autonómica. Unha empresa que está apostando pola innovación, continuamente pola mellora continua e estamos a falar dunha empresa que é referente sin duda en ninguna europea e internacional. Por lo tanto, eu creo que este é o camiño que hai que seguir, unha empresa que ademais é tractora en toda esta contorna, e eu creo que tamén iso é referente ao seu proxecto que ten de Congalsa 4.0, un proxecto co cual intenta traballar en esa liña da eficiencia, da innovación, de traer continuamente líneas e produtos novos. Eu creo que ese é o camiño desde a Xunta de Galicia, entendemos que ese é o camiño de que estas empresas como Congalsa teñen que seguir.